profesor habló del silencio de mi padre. Yo estoy sintiendo ese mismo silencio. A veces porque uno no tiene las palabras para poder expresar, en este caso, el sentimiento y el agradecimiento que estoy sintiendo en este momento. De algún modo unimos Grañas do Sor con Cuba. Santiago de Compostela actúa un pouco como de acolledor do que sería esta liña imaginaria entre Grañas do Sor, que hoxe é moi distinta de que foi, supoño que en 1903, cando naceu Lino Novás, e Cuba, que tamén é distinta da Cuba a que chegou Lino Novás en 1900. Creo que esta é a primeira vez que se fan unhas xornadas sobre Lino en Galicia. Con estas palabras, abría Ramón Villares en xuño de 2014 o encontro co que o Consello da Cultura Galega celebrou a recepción da Biblioteca e Arquivo do escritor, traductor e xornalista Lino Novás Calvo. Varios anos despois daquela primeira xornada, a Igrexa das Grañas acolleu a seguinte, un tributo musical da artista Yamila Purofili. En un pueblo llamado Grañas de Sor. En ese pueblo nació el escritor cubano-gallego Lino Novás Calvo, el autor de Pedro Blanco el Negrero, de La Luna Nona, de otras maneras de contar. La verdad es que pienso que Lino Novás es el referente más importante del vínculo cultural entre Galicia y Cuba. Precisamente por iso, a Corporación Municipal nomeou un fillo predilecto e a súa filla Emilce Novás recolleu persoalmente a acreditación. No auditorio municipal agardaba a familia e desde Chicago acompañaba con entusiasmo o autor deste retrato, Antonio Laxe Seara. Despois dos saúdos, o acto comezou coa música dos gaiteiros do Son do Sor e coa benvida do cronista oficial. Neste acto institucional de homenaxe e concesión honorífica a título póstumo, porque xa hai bastantes anos que faleceu, ao escritor Lino Novás Calvo, honra que se demorou moito no tempo e hoxe levamos a cabo como un cumprido deber de xustiza. Bernardo Penabade dirixouse á convidada con estas palabras. Estamos inmensamente felices de que nos acompañe e que participe en vivo e en directo no recoñecemento institucional a seu pai. No mes de xuño de 2014, hai 12 anos, unha boa parte do legado de Lino Novás Calvo chegou a esta terra e agora, con este acto, complétase un ciclo que vai dar paso a novos horizontes. Na primeira fila, con Rosmeri Silva no centro, Xosé María Torres, de Terras do Ortegal, o concelleiro Martín Rego, autor da moción presentada ao Pleno, varios divulgadores da obra de Lino, entre eles de Fucho, a traductora da obra de Emilce e a bibliotecaria e técnica municipal de cultura. O profesor Emilio Grandio Seoane explicou os momentos traumáticos da vida do escritor e finalizou cunha chamada a aprender da historia. Con finalización da Guerra Civil, volve a Cuba e el mesmo di que volve cos nervios destrozados, absolutamente destrozados. É evidente que se pode entender dende esta perspectiva que non voltar a España. É evidente que se pode entender dende esta perspectiva que non voltara a Galicia. O momento que estamos facendo hoxe é algo máis. É un peche de círculo. Un peche de círculo da valorización en torno da valorización do propio, de pechar fracturas imaginadas, non reais, imaginadas, de recompoñer o noso pasado común e colectivo no camiño axeitado. Rosario Álvarez, presidenta do Consello da Cultura Galega, centrou as súas palabras nas comunidades galegas de emigración e celebrou a visita da escritora norteamericana á terra de orixe por vía paterna. Estamos aquí para homenaxear a Lino Novás Calvo das Grañas do Sor
E eu quero estender a homenaxe e o recoñecemento á súa familia na persoa da súa filla Emilce, que nos acompaña. Benvida á terra que tamén é túa. Porque os galegos, que andades pola Galicia espallada, sodes galegos porque tendes aquí as nosas orixes e nos seguimos contando convosco. Por fin, Emilce está en Galicia, levábamos moitos anos agardando. A aprobación da moción presentada polo Grupo Municipal Socialista consta así na acta lida por Isolina Díaz. O Pleno, por unanimidade, adopta o seguinte acordo. Primeiro, nomear a Lino Novas Calvo, fillo predilecto de Mañón. Segundo, adicar un espazo relevante ao seu nome. Terceiro, adicar un espazo específico na Biblioteca Municipal para acoller a súa obra escrita, recompilada mediante doazóns e adquisicións, poñendo así a disposición pública. Cuarto, fomentar a difusión da súa vida e obra. Inmediatamente despois, as palabras do alcalde Alfredo do Valle. Temos a túa ilusión por percorrer o que foi o lugar de nacemento do seu pai, as terras nas que viviu a súa infancia e primeira xuventude. Agardamos que con este acto de recoñecemento que hoxe ofrecemos e posterior visita ás Grañas do Sor leves un recordo cariñoso e emotivo deste pobo. Por todo isto, e cumprindo o acordo unánime da Corporación Municipal en nome da veciñanza do Concello de Mañón, é unha honra declarar e proclamar a don Lino Novas Calvo como fillo predilecto do noso municipio. O seu nome... A entrega de insignia coa reproducción do escudo municipal e do diploma acreditativo do nomeamento de fillo predilecto para o escritor foi o preámbulo da intervención de Emilce Novas del Portal. Queridos amigos y amigas, familia de esta tierra que nunca dejé de sentir mía, aunque naciera al otro lado del mar y me haya tomado tantos años por visitar. Vengo hoy aquí a celebrar con vosotros y agradecerles su generosidad, como la hija de Lino Novas Calvo y también como una hija y peregrina de esta bella, extraordinaria y mística región del mundo que se llama Galicia, La Coruña, Mañón, de donde cientos de miles de hijos e hijas se fueron por los mares en busca de trabajo y luego hicieron orgullosa esta tierra galega con sus triunfos y geniales contribuciones en todo el mundo. A interpretación do hino galego deu paso ás fotografías de recordo, coa corporación e representantes das entidades culturais, coa artista Yamila Purofili, que xa tiña actuado en 2 ocasións na Igrexa das Grañas. De amores, eternamente de amores. Co escritor Ernesto Valle, con Eduardo Pigueiras e Martín Rego, coa traductora Marta Escourido, e na compañía de Rosemary con Lucía Canoura da área de Igualdade, e co escritor Manuel Rivero. O xantar no Barqueiro completouse cunha visita ao Porto de Bares. Nas Grañas, o paseo comezou polo conxunto escultórico de homenaxe á Feira Agrícola, continuou coa entrada ao centro social e á casa construída por seu avó paterno, e coa visita ao Adro, onde Emilce, en presenza de Rosemary, asumiu o compromiso de regresar de novo ao lugar que estaba coñecendo. Finalmente, coñeceu as aldeas de Portobello e Pesegueiro e conversou con varias persoas que trataron estreitamente a súa familia.